internacionaliza toda a escola, Erasmus Plus e Twinning, focalizadas no programa marco Erasmus Plus e na plataforma e Twinning, que a maior comunidade de centros escolares. O interesante de todo isto é crear comunidade, que estemos todos aquí, que nos conten as últimas novedades de primeira mano. Insisto en agradecerle tanto a Lourdes como a Beatriz o esforzo de estar hoxe aquí, porque elas en definitiva están no centro de a unidade xestora que nos vai a dar unhas pautas claras para que o noso proxecto poda ter éxito e vaya... Isto implica mobilidade, e esta mobilidade que é unha das prioridades estratégicas que establece o Marco Estratégico de Educación e Formación 2020, que non sei se coñecedes, que é o marco que marca a Comisión Europea para establecer cales son as prioridades. Unha delas, a primeira, repito, é fortalecer a aprendizaxe permanente e a mobilidade. Estas son as 4 prioridades e a primeira especificamente de conseguir que a mobilidade, tanto de persoal docente como de estudantes, sexa a norma e non a excepción. E todos sabemos que moitas veces, cando vemos un alumno, por exemplo, participante en mobilidade de longa duración, que se vai 3 meses a cursar un trimestre de primeiro de bacharelato exterior, parece como algo excepcional. Precisamente isto é o que se quere revertir, que en lugar de ser excepcional, que sexa a norma e que todos vivamos con normalidade, que os alumnos vayan, veñan e estean facendo estudos no estranxeiro e logo recuperen o seu currículo habitual. Este é o obxectivo desta primeira prioridade estratégica. A segunda é conseguir aclarar. Que aparece aquí? Pois están todas as subaccións que se integran tanto nos proxectos de mobilidade, que son os proxectos da CAO, que é así como a coñecemos, e por outro lado as asociacións estratégicas, que son os proxectos de cooperación, que se coñecen como de CAOs. Están divididos por cores. En verde, como sae aí? Sí. En verde está todo o que ten que ver coa educación escolar. En gris está a educación para a formación profesional. Nesa cor medio vermello o de educación superior, e por último, en morado, en que se cambian as cores, en morado está o de educación de persoas adultas. Pero eso sería, se digo, sector superior, formulario 407, 1 de febrero de 2018, para facer a solicitud de maneira individual vosa. E que empezaría as prácticas no 2018? Xa sería para o ano seguinte, necesariamente, porque sempre se fai a solicitud e entran en vigor os proxectos no ano seguinte. A Consellería neste momento ten en marcha consorcio de FP, consorcio Erasmus e bueno, nos sectores de FP y superior. Quería empezar precisamente dirigiéndome a los expertos, aquellos que aquí en Galicia acaban de recibir hace unos días el sello de calidad europeo por el trabajo en alguno de los proyectos. Disculpad que la diapositiva tenga tanto texto, pero quería destacar el nombre de los premiados, el centro al que pertenecen y también los proyectos por los que han sido premiados. Si alguno está en la sala, que sé que sí, mi más sincera enhorabuena en nombre de toda la Federación Nacional de Apoyo, pero destacar aquí sobre todo el objetivo fundamental, que son los proyectos. Tenéis ahí en pantalla un proyecto cuyo título es Factoriza tu dieta, y lo he elegido, entre otras cosas, aparte de porque es un proyecto de calidad, porque en 3 palabras uno a lo mejor ya adivina de qué va. Si hay alguno de matemáticas por aquí, sabrá aquello de factorizar, algo me suena, y dieta. Estamos hablando de un proyecto que trabaja las matemáticas, que trabaja la alimentación, que trabaja la dieta saludable, la vida saludable, que si uno observa los dibujos que hay aquí, las fotografías, hay algo más, porque hay educación plástica. Si os habéis dado cuenta, en el anterior estaba en castellano, se entendía muy bien lo que ponía, pero en este también lo tenemos en gallego, portugués. Ya podéis ir haciéndoos una idea de que al menos los proyectos Twinning pues pueden trabajar en cualquier idioma,
sobre todo si los socios se entienden. No tiene que ser un idioma de la Unión Europea, podría ser en tagalo o tal que se entiendan, claro está, si no, no hay ninguna razón de ser para utilizarlo. Concretamente este proyecto, si vaya yo un poquito por aquí, estamos hablando también de medio ambiente, lo han llevado a cabo alumnos con necesidades educativas, alumnos con discapacidad, vamos hablando también de inclusión, han trabajado los árboles, esta es otra idea de proyecto, tengo por ahí a una de las socias y los alumnos han trabajado cosas como lo clásico aquí, en el presente y más allá, en el futuro. Por ejemplo, pues nos fijamos en el pajarito este de Twitter y resulta que los personajes de la antigüedad clásica los ponen como si estuviesen ahora. ¿Qué harían ellos utilizando Twitter o cualquier otra herramienta de las actuales que tenemos para comunicarnos? Bueno, Lourdes, agora cara ao final da rede de embaixadores e de embaixadoras. Tedes o vosso coa inscripción unha tarxetiña onde está o blog, andan por aí, non sei se 4 ou 5, creo que é algo menos, pero andan por aquí, están por toda a xeografía. Teño de darles as grazas porque eu son novatísima e eles que están axudando un montón na coordinación de IRRI e teñen publicadas tamén todas as listas, tanto dos selos de calidade que se den na comunidade, que vos vou mostrar agora, como dos dous centros que tamén tiveron o premio Mucholado de Antonuz deste ano, que son reconhecementos que non quería que Lourdes estela os parabéns e dar o seu tamén, desde o café e a están corregindo tantas fotografías que antes eran igual, que escribían como fora, e ahora moléstanse en que todo vaya perfecto, que vaya corregido, interesa de saber que fan os outros menos, fanlle preguntas, e teñen o que dicía o compañero, curiosidade por saber. Ademais, tamén digo a oportunidade de que moitos dos proxectos que se fan no centro, que son boísimos, que quedan no centro, que é difícil encontrar como difundilos, se buscas un camino dentro deses proxectos, podes facer presente en outros sitios, compartan esas actividades e daslle unha ventana ao exterior ás actividades que faz no centro, por exemplo, en o caso sobre todo nas familias, entonces tamén daquela pensarase, decía de necesidade, pensarase o tema do Leonardo como unha opción para atraer xente ao centro, para que tiveran a oportunidade de fazer prácticas no estranxeiro, algo que nos ofrecía no contorno. Foi un pouco a idea. De feito, como era un centro pequeno, aí pedimos sempre proxecto propio, Leonardo da Vinci, e como unha desas imaxes, aquí son un rapaz, e os nenos de sexto, que eran os que máis controlan de tics, porque xa levaban 2 anos traballando con tics, inseriron as imaxes dentro da letra. Primeiro escaneamos as imaxes, recortaron e puxeron as imaxes dentro da letra. E isto mismo foron facendo, neste caso, Inglaterra, Alemania, Italia, esta fixo directamente dentro da letra. Esta xa fixo a letra en grande, cada un escolleu como facelo. Ucrania, de Inglaterra hai moitos, porque a profe estaba ensinando a outros profes como utilizar a plataforma e son pupilos, vale, alumnos, profes que están aprendendo a utilizar e Twinning, como vos digo a vos, que podedes participar no proxecto deste ano. No noso caso, nos proxectos, incluso a Asociación Externamente Escudet, tratou ser importante este tipo de proxecto, e incluso a outras administracións, os parques naturais, falaron con nos para saber como era o traballo que facíamos de ciencia cidadana, e leváronos a que expuxéramos que era o que tiñamos feito, que experiencias tiñamos, foi bastante bo, e despois o CAFI, agora que está en María José, o CAFI tamén chamamos para que déramos cursos de ciencia cidadana. O ano pasado demos un curso en Santiago das experiencias que tivemos con este proxecto, e este ano xa damos en Santiago e en Coruña, o cal me parece que tivo éxito o que fixemos. Centros de acollida, vale, para facer un workshop, pero ademais, se queredes mostrar as vosas experiencias,
plataforma e creades pois, un espazo propio no que compartides todos os profes do vosso centro e os profes todos que están en Training o resultado da vosa experiencia. Entón é un soporte de difusión tamén. En a valoración dos proxectos... Sí, na valoración dos proxectos xa aparecerán nos formularios, pero sempre vos preguntarán: ten pensado utilizar eTwinning ou School Education Gateway? Entón tedes que estar familiarizados con estas plataformas da Comisión, porque están creadas precisamente para dar soporte ás accións de... Moitos máis exemplos, e iso é o que hai que poñer en valor. Realmente o traballo enriquecedor para os centros que realmente dan de sí a participación. Simplemente añadir que toda a presentación dos nosos compañeros, máis a vez de Galicia, que nos ustedes temos un blog, unha página web, que máis a vez de Galicia, ali subimos post con proxectos de ordenadores, con información de proxectos relevantes, tedes un contacto, dirección de correo electrónico, que nos contactedes para calquer dúbida sobre Twinning, que vos ayudaremos en todo o que podamos, e nada, que vos animo a participar en el Twinning, que é unha pequena peza desta internacionalización do traballo. E en programas europeos está a miña compañera de FP e de Erasmus. O seu correo é teresamolla@emprende@edoxunta.es e para escolar e adultos, pois programas.europeos@edoxunta.es. E queremos vervos entonces o máximo posible de vos nos obradoiros. Así que vos regreso a casa e gracias a Gracias a